feminicidio na Galiza, pero onte asasinaron a outra muller, dúas crianzas máis no estado ficaron orfas de nai, e hoxe unha muller e a súa pequena saltaron por unha ventana e aínda esta hora non sabemos se non foron obrigadas a facelo. Estamos fartas dos minutos de silencio, das condenas, de berrar, de non facelo, de parar o tráfico, de sentarnos, de pararnos, de pintar as paredes, de pintar o chao, de pintar o todo, de decirlle a todo mundo que hai que poñerse co tema da violencia machista, que si non paramos as outras violencias nunca van parar os asesinatos machistas. Estamos fartas, estamos cansas, estamos frustradas, como debería estar hoxe toda a sociedade, como deberíamos estar todas cabreadas, sobre todo estamos cabreadas. Estamos cabreadas porque sabemos que estar hoxe aquí sirve para pouco, porque levamos anos e anos e anos volvendo, unha e outra vez, unha e outra vez, unha e outra vez, e sabemos que vamos volver aquí, e sabemos que haberá outro día, porque haberá outro feminicidio se non paramos isto. Estamos cansas de actos simbólicos, estamos cansas de que iluminen a Ponte Romana ou a Torre Eiffel en París. Estamos fartas de todas as historias. Estamos fartas de pactos de Estado que non pasan do papel á realidade. Estamos fartas de que non haxa recursos económicos para a atención das mulleres que sufren violencia, para as crianzas que se quedan orfas e para as mulleres que son agredidas. Xunqueira de Envía, onto sabíamos unha muller 60 anos de medo a denunciar, de medo a decir que estaba sendo agredida, 60 anos de terror, tamén pola dependencia económica, porque estamos fartas tamén da dificultade material que temos as mulleres para sair adiante. Estamos fartas de ternos que pensar si deixamos ou non os nosos agresores por non quedarnos na rúa e porque as nosas fillas queden desamparadas. Estamos fartas e estamos cansas e estamos moi cabreadas. E somos tan pacíficas as feministas deste país e de todos os outros países do mundo que non está ardendo todo. E hoxe tiña que estar todo ardendo. Tiña que estar todo ardendo porque non hai nada máis importante que a vida. Ninguna cuestión é máis fundamental que a vida. E arden cousas por temas moito menos importantes que as nosas vidas. E xa non sabemos que decir, e xa non sabemos que contar, e vimos estas concentracións e joder outra vez, que vamos a decir outra vez? Que máis hai que decir? Que máis hai que decir para que se poñan os recursos para intentar frenar esta barbarie? Que máis hai que facer? Que máis hai que facer para denunciar os agresores que temos no entorno? Que máis temos que facer para que cando decimos que alguén nos está agredindo, as persoas que temos ao lado nos apoyen en lugar de defendelo? En lugar de quitarlle importancia, en lugar de buscar as causas nos comportamentos que temos as mulleres. O problema é estructural, o problema é de todas. O problema é que somos cidadás de segunda. E xa estamos fartas de ser cidadás de segunda. O problema é que as nosas mortes non importan. E é así de duro decilo. Pero é ainda peor sabelo. Porque todas as mulleres que estamos aquí fomos agredidas alguna vez. Todas. Algunas polo noso físico. Algunas pola súa forma de pensar, por querer ser libres, outras por querer ter unha carreira profesional, outras por non querer telas, outras por aleitar a súa crianza, outras por non querer facelo. Todas somos continuamente agredidas e son esas agresións as que construen estes asesinatos machistas. Non se poden parar os asesinatos se non paramos o resto das violencias, se non denunciamos as agresións que temos ao lado. Ninguna muller máis 60 anos agredida porque ten medo a denunciar, porque ten medo a non poder vivir ela soa, porque ten medo a non seguir adiante, porque o Estado e os gobernos non poñen recursos para que podamos marchar e sair da violencia cando se coñece que hai violencia. De verdade, creo que falo polas miñas compañeiras, é absolutamente desgarrador ter que vir hoxe aquí. É desgarrador levar dous días falando con compañeiras de todo o país para que hoxe haxa 58, 54 actos iguales a este, idénticos,
para intentar que no asesinen a máis mulleres, para intentar que non queden máis crianzas sin nais, sin avoas, sin tías. Ou facemos do feminismo, das políticas feministas, algo central das nosas vidas, ou estamos sin vida, compañeiras. E temos que organizarnos. E é fantástico que sexamos hoxe tantas, pero é jodido que sexa porque mataron a tres en lugar de a unha. E estamos fartas dos medios de comunicación, e non teñen a culpa seguramente as que están hoxe aquí. Pero levantarse e ler que están buscando cuál é a causa de que este home asesine a tres mulleres é absolutamente descorazonador. Que si el piso, que si la vivienda, que si no sé qué, que si no sé cuánto. Hay algo que justifique llegar a unha vida, deixar dúas nenas orfas, matar a toda unha familia. Ainda así, estamos vendo como se justifica o agresor. Agora, ao asasino. Xa non son as pequenas violencias. Estamos justificando asesinatos machistas. Estaría tan... ¿no? Se escuitábamos nas redes sociais. Joder, estaría baixo tanta presión. Se vos decimos a presión que temos as mulleres e non saímos a matar xente cada día e nunca o fixemos e nunca o faremos, non hai justificación posible. Estamos moi cansas, pero temos moita forza e temos cada vez máis forza, e iso para as mulleres organizadas, para as que non o están, pero que tamén son activas no seu círculo familiar, no seu círculo personal, para que cada día as que levantan a voz cando alguén di algunha barbaridade destas que normalizan outra vez a violencia. Estas concentracións son unha forma de berrar colectivamente, de vernos e de decir: estamos aquí, e se mañana que me matan é a min, elas van a estar aquí.